eso de que falaba usted da Operación Cazo, quero interpretar, claro, se olvidou a palabra, que é a Operación Orquestra. É verdad. Tamén, dado que non se acorda do nome, tampouco se debe acordar, é disculpable, que na Operación Orquestra, como na Operación Traxes de Valencia, están imputados os cargos públicos do PP, como tamén van a estar conste que non me alegra, a quen tiña idea de facer un urbanismo moi particular. Non estou dicindo que usted queira facer un urbanismo moi particular, quen tiña idea de facer un urbanismo moi particular, que eran o ex-alcalde e ex-concelleiro de urbanismo de Gondomar, tamén do Partido Popular. Outro original facendo urbanismo era o anterior alcalde do Partido Popular de Gondomar, tamén do Partido Popular, e podría darlle unha lista que ocupase 3 folios. Eses son os cazos que se coñecen en Galicia. Eses son os campeóns do cazo. E cada vez que rascan no cazo, sempre encontran debaixo unha marea azul. Demostrado. O que non encontrarán nunca rascando nun cazo é a un dos que se senta deste lado. Iso non se preocupe. Levan moito tempo buscando e non encontraron. Dá rabia, pero é así. Os outros tamén debería dar rabia e non a dá, pero eses sí que dan. Segunda cuestión. O inspector de obras... Por favor. Que Galicia apoyar o Bloque. Estás gobernando o Bloque por iso. Manolo, por favor. Non precisamos apoyar, por favor. É un test de demostración. Segunda cuestión. O inspector de obras do Concello, estamos baixando xa cousiñas que non son impropias, pero bueno, baixou usted o vou. O inspector de obras non pudo vir a denunciar nada, simplemente porque o día 13 de xuño estaba de vacacións. Pero que, pero mira, me está diciendo que estoy con fantasma. No. A ver, igual que hace muchas cosas que viene igualmente en época de vacaciones. Pois entón... Non interrompa, por favor. Pois entón, concelleira... Perdón, alcalde. Pois entón, concelleira, é bastante lenta tamén vostede reaccionando ante circunstancias de roubo e sustracción tan evidentes, porque saiu a súa queixa a últimos da semana. Saliu sobre o día 13, 14, 15, 16, 17. Equivocaste de profesión. 16, 17. E hai unha fantástica foto de vostedes analizando o ordenador do inspector de obras publicado 18, 19, 20 de xuño. Está na prensa, foi realizado, que decir, non invento eu. Está aí. Pois vamos en secundario. Non me contestou o que lle preguntei. Que papéis lle faltan? Que informes lle faltan? Supoño que o inspector de obras, que ahora é un subordinado seu, e ten unha responsabilidade a marxe de quen goberna, e máis aínda, ten unha responsabilidade cara a quen nese momento goberna, lle diría, e poderá dicirnos a nós tamén, no, mira, é que eu tiña aquí estes papeles, pero resulta que nos levou Beatriz Riobó, que non lle interesaba, levounos. Ou veu a nova concelleira que non se enteraba e quixo facer colección e levou os papeles tamén. Quer dicir, diríalle a vostede
que había nese papel, nese lugar que lle roubaron. Ora ben, tamén lle podo dicir, como uns meses antes, 2 ou 3 meses antes, o que era portavoz no seu lugar do Partido Popular tiñan solicitado que se lle dera copia dos informes urbanísticos que había. Fun onde a él, e iso non mo poderá negar, e aclarámoslo mañá, o lunes. E dixenlle, dame copia de todos os informes urbanísticos que teña. E me dixo que no seu ordenador non había ningún. O que, volvo a repetir, para a tramitación dos expedientes do Concello de Moaña é secundario, porque todos os seus informes figuran en formato papel nos expedientes administrativos que teñen unha carpeta similar a esta e que están depositados na administración onde non estaba o inspector de obras. Sobre o caso da Policía Local, reitero, porque parece que teño que repetirme moito para que se me entenda. A inspección de obras eran dous. Por arte do Partido Popular, un policía pasou a inspector de obras. Por arte do Partido Popular, ese que era inspector de obras agora pasou provisionalmente a administrativo. Xa só queda un inspector de obras. Pero aínda que houbera dous, aínda que houbera 3 ou aínda que houbera 16, o feito é que a inspección de obras, como a maior parte dos servicios municipais, abren ás 8 da mañá e cerran ás 2:30. O que non poderá dicirlle usted, ou dígallo a todos os veciños de Moaña, é que, ollo, en Moaña a inspección urbanística cerra ás 2:30. A partir das 2:30, cada un que se arranxe. E para iso ten que intervir a Policía Local. E máis, usted sabe que a semana pasada, en horario de traballo do inspector de obras, tivo que actuar a Policía Local para facer cumprir unha orde da alcaldía. Policía Local e Inspección de Obras. Que ocorre? Que se hai interés, fanse as cousas. Se non hai interés, non se fan. Despois cada un explica o que quere. Cada un explica o que quere. Pero en 7 anos non falaxe nada para o autobús. O goberno... O goberno que abre moitos expedientes é mellor. Ni mellor, ni peor. Simplemente, un goberno que abra moitos expedientes, cando están fundados, penso eu, non debe ser crucificado públicamente, como foi o anterior goberno municipal, porque polo visto era moi injusto cando abría os expedientes de acordo coa legalidade. E volvo a repetirle, o expediente de infracción urbanística é unha garantía para a colectividade, pero tamén é unha garantía para as persoas individualmente, aquelas que cumpren e aquelas que cometen a infracción. Ten as súas garantías, e usando esas garantías sabe que moitos dos infractores acudiron aos xulgados durante 4 anos. Puido mirar que non chegan a unha man, aos dedos dunha man. Porque hai que pagar os abogados e bajen de los pacos. E iso costa dinero. Señora, por favor. Non chegan aos dedos dunha man os casos en que un xuiz lle deu a razón aos reclamantes, aos infractores, ou dito de maneira que se entenda ben. Serían moitas as mans necesarias para contar aqueles casos en que os xulgados lle deron a razón aos instructores dos procedementos. Dito en plata, o Concello estaba actuando ben, e en xeral Nos terrenos comisitos, hacer carreteras sin permiso. estaba actuando
Ben, entón usted pregúntame, abrir moitos ou abrir poucos é mellor ou peor? Mire, o mellor é facer as cousas de acordo coa lei e coa maior corrección posible, non deixándose levar por principios de facer amigos. E xa lle digo, por principios de facer amigos, é moi popular, e digo yo xa personalmente como concelleira de urbanismo, olvídese só 15 segundos de que no Partido Popular se pode, solo como concelleira de urbanismo, intentar cumprir coa lei e ser correcto na tramitación dos expedientes administrativos será a garantía que teña o Concello de que se fan as cousas ben, e vostede será a tranquilidade tamén que teña, e nunca será a tranquilidade do 100%, porque haberá sempre veciños que probablemente con motivo, algúns tendo razóns, as súas razóns, se sentirán discriminados, pero ao contrario, saber que non se fai porque se decidiu non facer, porque pensamos que hai outros principios que aplicar por enriba das ordenanzas, por enriba do plan xeral, por enriba da normativa, por enriba da legislación, iso por enriba do funcionamento normal administrativo dun concello, e que iso o deciden os políticos, iso sí que vai traer graves problemas. E dígolle, o goberno anterior non era malo, era peor. Foi crucificado por vostedes en todas as esquinas de Moaña. Crucificado. Non dito razonablemente que fixo ben ou fixo mal. Literalmente crucificado. Defendendo o indefendido. Nos estamos pedíndolle simplemente que obre como debe obrar unha concelleira de urbanismo e que o seu departamento actúe como debe actuar unha administración, nin mellor nin peor, só iso, só iso. Habería casos puntuais que poderíamos facer sacar os colores, algúns de hai poucos días, en do maio. En do maio, en Tirán, en Broullón, en moitos sitios. En moitos sitios. Eses casos, gracias a ese extraordinario detalle tamén posto como exemplo da idiosincrasia do noso concello, en que o goberno leva aos tribunais a oposición, cousa nunca vista en ningún concello de toda España. É normal que a oposición, cando se sinte impotente, leve ao goberno. É normal que a oposición leve ao goberno, aos tribunais, cando se sinte impotente. Aquí en Moaña, que inventamos a folga de fame a moañesa, a nosa gran aportación, entre outras moitas, a cultura universal, tamén inventamos o goberno local que leva a oposición aos tribunais. É unha aportación nosa. E dígole, xa vamos rematando, gracias a esa oportunidade, onde hai que facelo, daremos as probas do que temos que probar, pero nin este concelleiro, nin esta concelleira, nin aquel concelleiro, nin aquela concelleira, ningún dos presentes vai denunciar nunca a ningún veciño de Moaña, a ningún. Como concelleiros, non estamos para presentar denuncias de persoas. O que estamos é vostede como concelleira de urbanismo, nós como concelleiros que estamos na oposición, é para darlle garantías a todos os nosos veciños de que son iguais diante da lei. É para tratar coa mellor vontade, e se a
vontade que se gasta é a peor, haberá que denunciarlo, de que esa igualdade se manifeste. E volvo repetirte, hai casos, necesítanse varias mans para contalos, onde non están obrando igual con todos os vecinos. Non lle vou dicir con quen e quen non, pero na semana pasada sabe vostede que ten un exemplo. No, señor, eu que non dá unha que non queda da outra. Por favor, por favor, por favor. Pero a mí tamén me gusta de mundo fora, estamos fora. Vamos. Vamos a ver, para empezar, ¿dónde estamos? ¿En Moaña o en Valencia? Porque para eso ya traemos ya las fallas. Estamos en C, en Conclusión. Vamos a ver, estoy compareciendo yo aquí como concejal de urbanismo de Moaña, que me importa el urbanismo de Gondomar, de Alase, de donde sea, me da exactamente igual. También que voy a comparecer por todos los gobiernos del Partido Popular, de todos los gobiernos anteriores que han habido, se han sacado un policía y lo han metido de inspector de obras, que voy a tener que comparecer yo por todo eso. No, si ya tengo el pecado original, o sea, voy a tener que cargar también con esto toda la vida. O sea, vamos a ver, estoy compareciendo por mis 6 meses, no por los gobiernos anteriores. Fomentar el diálogo. Es así como fomentó usted el diálogo, o que lo fomento yo con quien yo quiero. Ustedes también han fomentado el diálogo con quien ustedes han querido. ¿Bien? Sí. Que había crucificado al gobierno anterior. Creo que, ¿cuándo fue? A los 2 años, ¿no? Una comparecencia. Yo a los 6 meses una comparecencia. Qué bien. Sí, sí. Bueno, no sé si hay tiempo, tampoco no. Es que yo no soy la mujer de los plazos, como usted es el hombre de los plazos. ¿Por qué no preguntan? Porque el urbanismo no es solamente abrir expedientes. El urbanismo también es hacer cosas por Moaña. ¿Por qué no preguntan por el trabajo de los 6 meses del gobierno del Partido Popular en Moaña? Como un desbloqueo y aprobación del PSOE después de 10 años de retraso, aunque no estén de acuerdo, un centro cultural de Rosalía de Castro que deja de ser... una reconstrucción del muro del Centro Cultural de Verducelo, un local digno, lograr el compromiso del presidente de la Junta para llevar a cabo la segunda fase del Paseo de Domaño, desbloquear los terrenos necesarios para la construcción del nuevo centro de salud, gestiones realizadas con mapas de Galicia para evitar las inundaciones en las zonas de la Peña, asfaltado de numerosos caminos y mejora de puntos que la Monte, 8 años de espera, trabajando en el proyecto para crear un paseo marítimo desde la Casa de Mar hasta el edificio de Salitre, así como la mejora de todo el litoral de Moaña, y gestión para la construcción de la cantina del centro del club de fútbol de... Respira. Por favor. Vamos a ver. Obras son solamente denunciar que sea aquí, sea allá, sea al otro lado y demás. Gobierno de BNA. Obras ilegales, hechas por el Concejo. Campo del Casal. La familia de Daniel Rodas, que aún está en fiscalía el asunto. El fiscal que dio convenio con una promotora que los terrenos se pagaron 90 euros, 100 Parte decía, permanece en el juzgado de primera instancia subvención de 12.000 euros para la colocación de un parque que aún sigue sin estar. ¿Dónde está? Esa es la transparencia urbanística.
Pero que fala? Como tenta Pido, por favor, unha cousa de orde só. Unha cousa de orde. Señor Muñoz, por favor, si pido por favor que sea breve. Espera un segundo. Que sea breve. Acaba de facer insinuacións gravísimas. Gravísimas. Quero recordarle que non fixen nunha exposición tan longa que lle foi para usted tan tediosa ni unha soa alusión persoal, nin sequera a feitos concretos, simplemente situacións, papeles e expedientes, Porque non é profesora. datos incontestables, porque son números de papéis. A marxe diso, a súa resposta, aparte de afectar a persoas individualmente, a súa honra é calumniosa e inxuriosa. Por iso pido que conste en acta. E moi especialmente, todas son mentiras, calumnias e inxurias. Pero moi especialmente, a última alusión a unha persoa que non está aquí, non pode defenderse, que non está nin na política municipal, nin na política autonómica, nin na estatal, que non é unha persoa pública, e que fixo unha obra coa súa correspondente licencia urbanística. Entón, quero que conste, por favor, secretario, moi con toda claridade, todas as letras, esas 4 insinuacións que fixo, e moi especialmente a última, acusándoa, nese caso, de verdadeira mentirosa. Sí, señor. Mentirosa. No sabes dónde estás. Este juego no lo empecé yo. Este juego lo empezó el señor Valentín con sus declaraciones en la prensa. No se acuerda. No sabía de eso. Los familiares de la concejala de urbanismo. Usted empezó el juego. Aquí van a caer todos. Aquí caemos todos. Caerás tú, Y empieza a demostrarlo con papeles. No es nuestro primo. Dani, perdona usted un minuto. Dani Rosa. Non está no turno da palabra, ten a palabra, señor. Darei o seu turno, por favor. Darei o seu turno no seu momento. Por alusión personal, non é para intervir. Voulle dar o seu turno. Voulle dar, señor Dani Rodas, por favor. Ten a palabra pedida a conselleira do PSOE. A usted vou dar a palabra. Por favor. Vai a ter o turno para señora. En primeiro lugar, mostrar o meu malestar porque se traen ao pleno casos particulares de xente que non están ni aquí e me parece que é a primeira vez que se fai isto nun pleno no Concello de Moaña, me parece. Por outra parte, o señor secretario poda decirnos que parece que o regulamento orgánico contempla que para falar de casos particulares nun pleno hai un procedimento establecido, cosa que usted acaba de saltalo ahora mismo a toleira. Por lo tanto, eu reprocho a súa atitude e pregúntolle que na súa intervención vostede acaba de afirmar que vostede fomenta o diálogo con quen vostede quere. Entón eu digolle, vostede que está facendo un trato desigualitario entre os veciños de Moaña? El señor Millán que yo fomentaba el diálogo con quien yo quería. Digo si él lo fomentaba, también con el que él quería. Está recollido na acta. A frase que vostede dixo foi se vostede o fomentaba como me quería, que ti tamén estabas no dereito de fomentalo. Que si él, según lo que él había dicho, que
que él decía que yo fomentaba el diálogo con quien yo quería. Si esto que decía... No digas mentiras. Dani. Eu quería que o secretario, xa que fixo alusións personales, quero que o secretario que recolla perfectamente en acta as preferencias que fixo de tipo persoal. E únicamente un consello, que, Susana, se non sabes, pa que te medidas. Claro, remato. A ver, por favor. Escriba todo, como el escribano. Acabo enseguida. Resulta lastimoso estes últimos 30, 50 segundos. De veras, pero bueno, non cabe esperar outra cousa. En calquera caso, deben ustedes saber por que a nosa experiencia dos que aquí estamos me sentaría mal que non constase que os 4 anos anteriores para o goberno municipal, para todo o goberno municipal, e moi especialmente para o concelleiro que desempeñou a responsabilidade de urbanismo, foron momentos de pouco diálogo, moi pouco alegres, moi pouco de palmaditas, non demasiadas satisfaccións, porque intentar cumprir a lei e intentar facer que se cumpra a lei dá poucas alegrías, fai poucos amigos e dache moi poucas palmadiñas na espalda. Cantas máis palmadiñas na espalda lle dean, canto máis alegremente fale, canto mellor o pase no seu posto, ese é un bo termómetro, é que o está facendo vostede mal. Canto máis o aplaudan nunha materia como esta, da disciplina urbanística, pode estar vostede segura que o está facendo rematadamente mal. Nos levamos nesta materia moitos disgustos, moitas críticas inxustas, moitos dolores de cabeza para a casa, incluso con persoas moi próximas, porque lle tiñamos que dicir que a lei era igual para todos. Pero fixémolo. Por favor, vostede remandando a comparecencia. Señor Millán, por favor, para pasar ao siguiente punto de orden. Vostede, observo, que conseguiu en moi pouco tempo moitos apoios e moitos aplausos. Deus que os conserve. E anticipolle que non por culpa nosa. Pasando o tempo hase de arrepentir deses amigos que fixo. Por favor, pasamos ao siguiente punto da orden do día, que é o punto número